Bueno, frente ás mentiras do Partido Popular, eu creo que o mellor é aportar os datos, non? O Plan Xeral do ano 2008, o anulado Plan Xeral do ano 2008, para o Frente de Samil entre a Avenida de Europa e o Lagares, preveía a aplicación da denominada Ordenanza 6.4T, unha edificabilidade máxima de 2,3 metros cadrados por metro cadrado e unhas alturas máximas de 6 plantas. 5 plantas máis baixo coberta. Frente a esta situación, o Plan Xeral de Ordenación Municipal que estamos revisando e o documento de aprobación inicial prevé a aplicación da Ordenanza U5, edificabilidade máxima 1 metro cadrado por metro cadrado, altura máxima 3 plantas, baixo máis unha planta máis baixo coberta ou baixo máis 2 plantas e coberta plana. Polo tanto, é unha obviedade que o novo Plan Xeral, frente ao anulado Plan do ano 2008, prevé a menos da mitade da edificabilidade para o Frente de Samil e menos da mitade das alturas para o Frente de Samil. Polo tanto, a situación é de que claramente intentamos permeabilizar o Frente Marítimo de Samil. E se falamos do aparcamento municipal, pois nesa parcela do aparcamento municipal na traseira de Samil, o Plan Xeral do ano 2008 preveía baixo máis 5 plantas e unha edificabilidade máxima de 2,3 metros cadrado por metro cadrado. E a revisión do Plan Xeral e do documento de aprobación inicial incorpora esa parcela o urbanizable colindante, polo tanto, para conquerir entre todos mellores viais e mellores plazas de aparcamento. Esta é unha situación, polo tanto, ben clara, que soamente as ganas de enredar do Partido Popular é o descoñecemento, porque eu entendo que tamén é descoñecemento, porque decir que no Frente de Samil non hai vivenda protexida soamente podo xustificalo polo claro descoñecemento. No solo urbano consolidado, como debería saber o voceiro do Partido Popular, non se pode impoñer unha carga de vivenda protexida, nin en Samil, nin na Rúa do Príncipe. Polo tanto, dada a clasificación dese chan, que non vende agora, que vende fai moito tempo, donde se clasifica o solo da primeira fachada de Samil como solo urbano consolidado, a obriga de vivenda protexida non se pode impoñer. Obviamente, en todo o entorno, tanto nos solos urbanizables como no solo urbano non consolidado, existe unha carga do 30% de vivenda sometida a un réximen de protección.